con más de 4 millones de parados, a seguridad de
expectativas de vida cada vez son mayores. Por lo tanto, comparativamente va a haber más trabajadores pasivos en comparación o en porcentaje con respecto a los activos. Pero solo ese dato nos será. Para hablar de equilibrio entre ingresos y gastos de la seguridad social, solo ese dato nos será. Porque ahí influyen otros muchos factores, como es el número de trabajadores en activo. ¿Por qué tiene tanto superávit en este momento la seguridad social? Porque en los últimos años crearon-se moitos postos de trabajo. O nivel salarial, coa política de precariedade que aquí sirve que cada vez o salario é máis baixo, efectivamente os ingresos tamén son menores da seguridad social. Pero se sigue unha política de que teníamos a clase trabajadora realmente con salarios dignos, os ingresos da seguridad social tamén serían moitos máis altos. Si se persigue o enorme fraude que existe, a economía sobresida, tamén os ingresos da seguridad social serían moitos máis altos. É dicir, que hai moitos mecanismos para incrementar os ingresos da seguridad social que garanticen que o sistema público de pensións é un sistema fiable. É un sistema fiable. E, ademais, dun enorme cinismo estarnos a falar aquí de que hai que incrementar a edade de xubilación, incluso ponen como referencia a nivel da Unión Europea os 70 anos. Os 70 anos, cando todas e todos sabemos que en calquera empresa que está en conflito, o primeiro que fan é despedir aos trabajadores e trabajadoras de máis edad. Cando todos e todas sabemos que aquí un trabajador ou unha trabajadora que queda no paro, que en máis de 50 anos ten moitas dificultades para encontrar emprego. Entón, como é posible que intenten convencernos de que hai que retrasar a edade de xubilación ata os 70 anos? Sabedes o que vai provocar eso? En que vai haber moitos sectores, moitos traballadores e traballadoras, un posto de traballo que supone un desgaste físico moi importante, que van ter que marcharse con 64, con 65 anos, porque non van poder aguantar ni os 67, ni moito menos os 70. Pero eso vai implicar que van marchar con un 20, con un 30, con un 40% menos de súa pensión. Isto realmente é o que se persigue. Dificultar a estas pensións, que as pensións futuras cada vez se sean máis baixas, para que aqueles que teñen capacidade de aforro, que van ser aqueles que teñen os salarios máis altos, os metan nos sistemas privados de pensións. Esta reforma, por tanto, o único que interesa é a banca, que leva moitos anos intentando facerse co negocio das pensións, e por tanto están intentando amedrentarnos e a través deste tipo de políticas facernos a idea de que cara ao futuro as pensións públicas van ser pensións mínimas e polo tanto temos que ir a sistemas privados de pensións, pero iso van poder ir aqueles que podan aforrar, e sabemos que a grande maioria dos traballadores e traballadoras teñen moitas dificultades para chegar a final de mes. Polo tanto, as desigualdades entre pensionistas en este país cada vez van ser moito maiores entre aqueles que só poden as pensións públicas e aqueles que van ter capacidad de ter un sistema privado complementario de pensións. Un sistema privado de pensións, por certo, que non son máis fiables que o sistema público, sino justamente ao revés. O sistema público de pensións é o único fiable, porque as pensións páganse co que cotizamos os trabajadores e trabajadoras en activo. Os sistemas privados o que fan é especular con eses cargos. Por lo tanto, si funciona a esa especulación, os mercados financieros poden conseguir intereses e beneficios. Pero si funciona mal, eso vai supor perdas moi importantes. Por lo tanto, que se meta nos sistemas privados de pensións non ten garantía ninguna de que cara ao futuro realmente podan cobrar o que lle den. De feito, la situación de crisis económica na que estamos está a perder de forma moi importante patrimonio por parte desos sistemas privados. Que a CIGA iba a estar ao frente da contestación social, que nós non íbamos a cachar a cabeza, e a convocatoria da folga xa no día 27, ainda que teñamos que facer non só, compañeras e compañeros, temos que facer por coherencia e por dignidade. Nós non podemos permitir que se
motivo que nos enfrentamos a poder, que a cabeza muy alta es difícil ver el único sindicalismo que le sirve a clase obrera a la vez. O demás sería entreguismo y os demás sería colaborar en volver a las condiciones laborales de fai un século, y eso no lo podemos permitir. O día 27, a folga, tenemos que hacer todo posible para que sea lo más amplio posible. Eu estou convencido que a clase trabajadora galega va a entender y que vamos a tener un apoyo importante. Pero quinta que no sea o apoyo que a todos y a todas nos gustaría, o que va a quedar claro es que a CIGA debe acabar. Y o que va a quedar claro también es otro.